Ola, boas tardes. Hoxe temos aquí a un dos pintores, dos grandes pintores galegos, Alfonso Costa. É un home que ininterrumpidamente e prolíficamente traballou sempre desde novo. A súa trayectoria artística comprende dibuixo, pintura, escultura, grabado, mural, diseño, ilustración, cartelismo, fotografía, poesía, todo eso o fai Alfonso. Unha trayectoria que se inicia en Barcelona e a donde marcha sendo adolescente para formarse como pintor. A verdad, vou dicir algo, teño pasado a castelán e estou falando en galego. Porque manéxome mellor e agora estou falando en galego, pero vou a pasar a castelán porque está mellor aquí. Como pintor, adolescente para formarse como pintor, aprendizaje que completará en Italia con una bolsa de la Fundación March. Radicado en la ciudad condal, acabará rápidamente siendo uno de los pintores fijos de la Galería 13, uno de los espacios expositivos más significados de la vanguardia internacional en las décadas 70 y 80 del siglo XX. Ya en ese momento la crítica es unánime al reconocerlo como un creador inconfundible, su personalidad, dotado de portentosa imaginación y de un excepcional dominio del dibujo y de la utilización del color. Si bien fue estilísticamente situado en la neofiguración, él rechazó las etiquetas y utilizó todos los recursos que le sirven a la eficacia expresiva de la obra, en una experimentación constante que lo lleva a asumir nuevos retos e a iniciar otras etapas que siempre sorprenden por su novedad. Ponen siempre presente su enérgico trazo, su habilidad técnica y su imaginario en el que confluyen las culturas mediterránea y atlántica. Una indagación formal que va pareja a su preocupación por los acontecimientos históricicos que le toca vivir. Un compromiso ético y también solidario que lo lleva a colaborar, entre otras cosas, con las ONGs, por ejemplo, Acción contra el Hambre, a través de una serie de fotografías y grabados resultados de un viaje a Níger. Lejos de una arte ensimismada, su actividad artística desde los 80 está presente en las salas de exposición gallegas, extendiéndose al ámbito pedagógico y así imparte cursos de pintura y grabado en el territorio nacional y también en el extranjero. En este ámbito hay que resaltar el curso de grabado de Noya, que lleva más de 20 años y más de 1000 personas que fueron a su curso, algunas de las cuales son artistas premiadas internacionalmente. De este curso surgió el taller permanente de grabado Alfonso Costa, de creación e investigación. Instalado en Galicia desde la década de los 90 y con estudio también en Barcelona, colabora con diversas asociaciones culturales, como es Barbantia, promueve certámenes de pintura y grabado y forma parte del patronato del Museo de Artes del Grabado de Ribeira. Su intervención es igualmente notable en el muralismo. Tiene en Barcelona la cárcel de jóvenes y el frenopático también en Barcelona. Aquí en el Puerto del Son tiene la cúpula de la Casa de la Cultura. Tiene también el Liceo de Noya, que también tiene la portada y también tiene la cúpula. En el tema escultórico tiene unas cuantas esculturas en Noya, tiene en la Universidad de Vigo, por ejemplo, también. Por otra parte, y tal vez por la reflexión ontológica que late en su obra, así como también su dimensión inquisitiva sobre la condición humana, lo llevan a acercarse a la poesía. Como ilustrador y con cartafoles de grabados, con una nómina de poetas como son Celso Emilio Ferreiro, Salvador García Godaño, Gerard Vergés. De igual modo participa en performance con músicos y mismo en el ámbito de la moda también.
También forma parte del grupo interdisciplinar Ouriol, con el que viene realizando espectáculos de poesía, música, pintura, ya desde hace casi 20 años, aquí en Galicia y en otros sitios. Alfonso Costa cuenta con numerosos y muy importantes premios en pintura, dibujo, grabado o fotografía, y su obra está presente en museos y en colecciones privadas. Tiene montones de exposiciones y, bueno, creo que contarlas aquí es sacarle tiempo a lo que él va a hablar. Pero bueno, expuso en Tokio, en Japón, en Passau, en Alemania, en Vanderbilt, en Santiago de Compostela, ahora mismo en Baviera, aquí en Galicia. Ahora mismo está en el Museo Granel, en Santiago de Compostela, con Isabel Pintado, que están presentando una exposición de, que no me acuerdo, de Casares, de María Casares. Y bueno, nada más, ahora os dejo con él, que va a hablar sobre el grabado y enseñar sus hermosos trabajos. Bueno, gracias Soledad por este cariñoso recibimiento. Bueno, Soledad xa dixo algunhas cousas que vou a dicir eu. Eu cheguei a Barcelona en 1961. No ano 74 estou nunha sala de exposicións e coñezo ali a Jordi Casacuberta, de Olot, que é un grabador, artista, e me fala do grabado. Entón eu acababa de ver a Picasso, grabador de Picasso, de Masserling, en varias galerías, e dixenlle, por que non me acerco ao Olot e me enseñas? E así foi. Me acerquei ao Olot, estuve en 15 días, me dixo como había que facer os aguafuertes, que era o máis sencillo, porque era poñer a plancha a barniz, dibuixar con punzón, meterlo no ácido, e así, e me dixo, bueno, ahora practica durante un año, e despois ya me dirás algo. Ao cabo de ao chegar a Barcelona empecé a practicar, e dixen eu, o que me enseñou está moi ben, non? Pero eu necesito algo máis. Perdón pola tos, non? Entón, dixen eu, e por que non empezo a practicar co ácido nítrico como facía el, pero buscando outras calidades? Entón, se me ocurreu mandar o premio de grabado máis importante que había en Barcelona, Premio Cidade de Barcelona, no ano 75. E un día que iba polas Ramblas, vexo nun período que di Alfonso Costa ganar el premio de grabado en Cidade de Barcelona, e dixe, non pode ser. Como algún me confundía polo Costa, que era un apellido catalán, e digo, serei eu. Ao cabo de 2 días me recibo unha carta que me habían dado o premio de grabado, que despois verémoslo aquí proyectado, non? A partir de aí xa empezo a gravar no 77 con Longa Noita de Pedra, con Concha Ibáñez, unha carpeta que presentou Álvaro Cunqueiro en Madrid. No 78 Tempo de Compostela, con poemas de Salvador García Bodaño. Despois no 79 fago unha serie homenaxe a Goya. No 80 unha homenaxe a Zabaleta con poemas de Cesario Rodríguez Aguilera. No 1984 grabados para Rosalía de Castro. Todos estos son carpetas que facía de 10 grabados. E no 1988 a Illa Verde con 10 poetas galegos, que se presentou no Quiosco Alfonso da Coruña. No 89 gravo outra vez outra carpeta de Compostela con poemas de Salvador García Bodaño. En 1991 El Cofre Árabe con poemas de Gerard Vergés, catalán. No 94 Paisaxes do Valero con poemas de Eva Veiga. No 95 me invitan a unha exposición de 14 grabadores no Centro Español de Asunción en Paraguai. En 1995 comenzo os cursos de grabado no Liceo de Noia, e no 2006 gravo Níxer, a carpeta Níxer con poemas de Chisco Fernández Naval, que foi un viaxe que fixemos a la Congregación contra a Fame. Bueno, ora vou ler, fallalos me pediron que falara sobre, que escribir algo sobre grabado, pero está en castellano. Vou ler en castellano como fixen aquel. El veneno del grabado.
En su libro El derecho de soñar, Gastón Bachelard escribe: el grabado es el arte que entre todos no puede engañar. Es primitivo, prehistórico, prehumano. Esa conciencia de la mano que trabaja renace en nosotros con una participación en el oficio de grabador. El grabado no se contempla, se reacciona. Reacciona no aporta imágenes de despertar. Sin duda, las palabras del filósofo francés no nos revelan solamente la mirada lúcida y creativa de quien ama lo que ve, sino que sobre todo nos está relatando en bella síntesis una historia universal, la del hombre y aún la del tiempo. Es la propia materia la primera en dejar erosionada constancia de ser, y será la misma naturaleza el buril de sus formas perfectas, y vendrá el hombre a labrar contra lo sólido de los signos de un dominio que irá conquistando a la paz de una conciencia cada vez más elevada, porque desde aquellas primeras grabaduras que fijaron sobre la piedra los primeros asombros de una inteligencia que ya había mordido la manzana del misterio y del exilio, el grabado acompañará al hombre en su odisea de sobrevivir creándose. Y emocionante nos parece que el principio y el auge del grabado moderno, es decir, como técnica de reproducción escrita e iconográfica, se haya debido no solo a necesidades propagandísticas del poder, sino también a una creciente demanda social de conocimiento. Y el grabado se convierte en un multiplicador espejo del mundo, y cuando los avances tecnológicos superen en productividad sus mecanismos, el oficio de grabador no se hará arqueológica de la memoria, por el contrario, se liberará de su servidumbre mediática y se transformará enriqueciéndose en medio de expresión artística, en una expresión artística. Para el grabado propiamente dicho es artesanal. Para mí el grabado propiamente dicho es artesanal. No entiendo su realización sin un diálogo directo físico del artista con los materiales. Pero está claro que como todo arte puede y debe estar abierto a una continua experimentación y a una aplicación de todos los recursos que sirvan para una adecuada y eficaz expresión. Cierto que todo medio de expresión impone unas limitaciones que por otra parte las caracterizan, pero a partir de ahí no hay fronteras. Los materiales con los que trabajas se empeñan en sus resistencias y resolver esas dificultades es apasionante, porque te lleva con frecuencia a sorpresas felices, a descubrir calidades diferentes, a mejor plasmar aquello que piensas y sientes. Yo parto del grabado clásico y asumo todas las técnicas posibles. Lo que más me interesa es investigar. El taller es un laboratorio, incluso en los cursos de grabado que cada verano imparto en Noya, los alumnos siempre me aportan motivos, a veces casuales, para seguir aprendiendo e inventando. La plancha impone igual que el papel o la tela en blanco. Existe ese miedo inicial, que es temor a estropearla, hasta que no das el primer trazo y ya quedas contagiado. El punzón arrastra a la mano y abren en esa superficie senderos que son vírgenes. Emergen las posibilidades y tu cabeza empieza a funcionar como vencer las dificultades y conseguir el resultado que deseas, es decir, el ordenamiento de las líneas de las masas. Creo que para hacer grabado es primordial estar ilusionado, estar dispuesto a su seducción, y ya no te dejará marchar porque te atrapa en un tiempo que no pasa. El grabado siempre te incita a ir más allá. En buena medida los materiales que intervienen aquí acentúan por sí mismos. Es como si esas fuerzas provocasen a las tuyas en un drama fascinante. Es también la atracción del misterio que se esconde. Para hacer grabado hay que cambiar el chip. Desde que decido ponerme a grabar, dejo de lado la pintura y todo lo demás. Necesitas pensar y trabajar,
a la inversa, para que luego sobre el papel salga el derecho, como el positivo de un negativo. Hay que mirar como en un espejo y quizás en esto resida en parte el misterio del grabado. Pero todo eso voy a explicar después. Ahora voy a rematar. La fuerza de la idea es el inicio y esa energía tengo que trasladar a la plancha. No puedes tener miedo porque si no el grabado sale flojo y hay que hacer uso de la paciencia. Como yo soy muy impaciente, suelo trabajar varias planchas a la vez o estoy probando inventos, pero concentrado y alerta con la que está sucediendo, porque la propia plancha, el barniz o el ácido tiene su propio ritmo. Aquí el tiempo existe y es necesario medirlo con precisión, pero todos esos tiempos tienen que confluir armónicamente, como en la música. Mi grabado está muy relacionado también con la poesía. Me gusta la poesía y me siento influenciado por ella, por su profundidad, por su revelación. Los poetas son como lanzadores de dardos, un dardo único y repetible que lleva una intención. Ese avión de papel que hace filigranas en el aire, ese instante prodigioso, ese aliento. La poesía no puede engañar, igual que el grabado, como cualquier arte auténtico. Es ese espejo que dice Borges, a veces en las tardes, una cara. Me mira, no mira desde el fondo, me mira desde el fondo, o dice, nos mira desde el fondo del espejo. El arte debe ser como ese espacio, espejo, que nos revela nuestra propia cara. Bueno, ahora voy a poner en pantalla, que decir que, vamos a ver si funciona. Voy a empezar os primeiros grabados. Este fíxeno no ano 74, que é un grabado sobre fíxeno en olot, en plancha de zinc. Eu utilizo resinas, utilizo dúas planchas, a roxa e a negra. Isto foi feito no taller de Jordi Pesacuberta. Este é o premio de grabado de Cidade de Barcelona. Traballo positivo e negativo, traballo a parte direita con resinas e a parte izquierda é punta seca e hai uns trozos abaixo que traballo con resinas. Quer dicir que este é un dos grabados que tardei máis tempo en realizarlo, porque necesitaba comer aquí esta cabeza que hai no centro, ese perfil con esa mancha, esa insinuación negra. Tengo a comida que ten como un milímetro de comida para que faga toda esa profundidade do negro. E despois o cabalo este que persinú un cabalo onde están os personaxes. Aquí traballo con lápiz litográfico. O lápiz litográfico me gusta moito, igual que o chan, me gusta moito porque consigue outras calidades, como unha esponxa, non como a resina, que a resina podo utilizar a plana ou darlle con outras calidades, pero o lápiz litográfico no meu grabado utilizo bastante. Este é Tempo de Compostela, que foi como portada do libro de Salvador. Veredes que aquí a paisaxe de atrás todo é lápiz litográfico para conseguir esta vegetación. En cambio, o banco e a figura da muller e o palco da música está todo feito con barniz e metido no ácido non como 20 minutos que é o que suelo meter eu para facer puntas a punzón, non? Este está metido como unha hora para que colla un relieve e aí poda entrar a tinta e darme máis profundidade, quer dicir que eu consigo a base disso. Alfonso, que? Perdón, o mellor deberías explicar primeiro como se fai para que puderan entender ben esas imaxes, ou non? Non, eso farei no despois. Este grabado me gusta moito porque un profesor de zaragozano que escribiu a historia do grabado en España me meteu esta fotografía, ves? Este é un grabado que solamente está punta agua forte. Intentei a plancha con barniz e dibuixei con punzón. O que me interesaba que quedara máis fino metino no ácido, que é o que suelo facer cando, xa explicarei nos cursos de grabado, metino como 5 minutos. Eu nos grabados nunca limpio o grabado hasta que non crea eu que está resuelta a plancha. A veces hai artistas que prefieren ir limpiando, traballando, volver a tintar. Non, eu prefiro seguir hasta o final. Entonces, cando tiña metido esta figura e tuve 5 minutos, eu pensei que xa estaba grabada. Entonces tapeino con barniz e deixei que o cabalo
seguira comendo. E deixei no 20 minutos, e así foi, quedou, fixo máis profundidade, e quedou con eses negros máis profundos, non? Quer dicir que veremos en outros, por exemplo este. Este é unha serie de Barcelona que o que tapei foi os blancos de abaixo das ventanas, todas estas ventanas, todo que se ve blanco, tapeino con barniz. E deixei que comera, bueno, dibuixeino primeiro con lápiz sobre a plancha, deixei que comera o fondo solamente medio minuto para que quedara un gris suave, que non quería un gris moi fuerte, non? Entón fun deixando que comeran por trozos toda esta Sagrada Familia, estos negros, hasta que conseguín que o negro máis profundo necesitei que quedara como 3/4 de hora. Aquí tampouco fixen probas. Eu non tiña tórculo no estudio, non tiña tórculo no estudio de Barcelona. Que ten que ver con isto que estás explicando? Ti dices que mantés o barniz, non? Sí, o barniz... Pero se tipos un minuto exposto o fondo, sí. Como faz para manter que o fondo, nada máis que este un minuto, tapas outra vez con barniz, vou tapando hasta que chego ao negro intenso. Non, porque xa verás en outro, negro intenso. Que dicir que empezo o que quero máis suave, e digo, este medio minuto, entón sin pensar no outro, tapo eso e vou polo outro seguinte gris, hasta que chego. O negro sempre é o último a negro. Ves, estes son o tempo de Compostela. Aquí hai dúas planchas, hai unha amarela e outra azul, oscura. E aquí traballo unha plancha por unha parte, por libre, e outra plancha, que dice que a outra plancha é máis fácil a amarilla, porque eu tapo a plancha con barniz e con punzón vou rayando para que ese hueco me faga o color amarillo, para que despois cando entinte con amarillo, e encima do azul me consigo estos verdes tamén. Esta é unha plancha que poucas veces fixen ves, esta misma. Volvemos aquí. O círculo este blanco tapo xa de principio, pero deixo que este malabarista que está así cas mans siga comendo, pero o traxe utilizo xa o lápiz litográfico para que aí me dea unha textura de tela. E o de atrás todo está feito con lápiz litográfico, pero metendo pouco a pouco, quer dizer que 1 minuto, 3 minutos, 4 minutos, cando eu creo que xa está limpo. Ocorreu algunha vez que cando chego ao estampador, porque a veces tiña que leválo a atravesar Barcelona no autobús, esperaba a ver se me facía algunha proba. Entonces mirábamos e dicíamos, que pena, me falta máis profundidade aquí. Entón que tiña que chegar ao estudio, volver a tapar todo o que eu querí que estaba ben e volver a meter a plancha 2 minutos, 3 minutos hasta conseguir esas calidades. Esta que temos aquí é o mismo. Aquí tapo o ceo. Non, primeiro gravo o ceo que é 1 minuto, nada máis, e me queda un tono amarillento moi suave. O banco tamén o tapo con barniz, todo que é blanco con barniz, pero ves que nas apoiaduras do banco hai unhas rayiñas. O tapo con barniz, pero despois eu dibuixo con punzón, doulle algunhas calidades cunha punta fina. Despois deixo comer o Santiago, as torres e tal, deixo comer 3 minutos. Entón me fai un gris que non ten moita valía, porque vou ir tapando ese gris para facer estas profundidades por exemplo na torre esta de aquí, como me pasei un pouco de gris, teño o bruñidor e bruño un pouco para que colla este brillo, non? Aquí na parte esta do... Pero o máis interesante é que o banco despois, cando traballo todo o fondo, o tapo con barniz, porque aí xa non ten que tocar o ácido para nada, porque senón que me quedaría plano o grabado. Despois nos grabados dos do curso veremos, mira, ves, por exemplo, aquí é moi fácil este fago primeiro entinto a plancha e dibuixo os muñecos estos que son os
os cabezudos. Alfonso, sería bo que te puxeras de pé e non lo contases sobre inas, sobre a pantalla. Eu estou mirando aquí na A pantalla, sabes, a que torre te refires, que a cual non sabemos. Claro, é que se non teño que estar dando a volta todo o rato. Ponte de pé. Quer dicir que toda esta parte de abaixo, o que fixen aquí en esta plancha é tapada de barniz primeiro. Entonces calquei con papel de calco amarillo, poño encima e calquei o que quería facer as figuras. Entonces co punzón por encima fun dibuixando co punzón encima do barniz. E que fixen? Metino no ácido. Eso metino a comer, porque fíjate, hai unhas comidas moi fortes, e metino a comer 8 ou 10 minutos. Entonces eu miraba co cuentafíos e dicía, eu creo que xa está comido o suficiente. Entonces o que facía era limpiar toda a plancha, tapar todo isto que era blanco e solamente deixar o ceo, que era o que iba a quedar oscuro. Entonces aquí xa o ácido non tocaba para nada, quer dicir que eso é moi importante, porque como che caia unha gota de ácido na plancha, esa mancha xa non a podes, por moito que buñas, non? Ves, este tamén é o mismo, este sobre Rosalía, e aquí está traballado o fondo con resinas. Sempre que falo de grises e tal, todos son resinas. Pero vou dicir unha cousa, que cando eu fun a Barcelona, fun a un taller e me dixo, tienes que trabajar con la caja de resinas. Eu mirei a caixa de resinas, que eran unhas aletas que movían as resinas, e depois poñías a plancha, caía a resina, e depois un hornillo desos metíllos debaixo para que se queimara. Dixenlle que non. Dixenlle, non, eso non lo voy a tocar yo. Porque eu xa había experimentado facer as resinas cun spray. Un spray normal e corriente facía as resinas, e por eso me preguntaba algún amigo grabador, como consigues estos grises? Dije, hombre, con unha caja de resinas. Mentíalle, non, porque entón co spray podes conseguir outras calidades, que, por exemplo, nos cursos de grabado de Noia, todas as resinas que as facía eu, pero hai que ter unha práctica, porque ao principio, cando quixen practicar, daba yo o pitorro pum, salía o spray, telo que deixar uns 20 centímetros e deixar que caia a resina encima, deixala secar 4 minutos e xa podes meter no ácido tranquilamente, que non salta a resina, non? E aquí verás que por a parte de aquí o fondo está traballado todo con lápiz litográfico, e aquí, ves, aquí a parte que é a cabeza do rapaz, as alas e todo eso, aí o ácido non tocou, eso está reservado. Que pasa que a veces queda un poquillo amarelo, porque despois tamén falaré do entintaxe, non? Ao entintar, depende da tinta, e cando entintar é moi importante no grabado. Bueno, aquí non é que volvamos ao mismo. Aquí o primeiro que fixen foi a plancha, entintala toda a plancha con barniz. Entón empecé a dibuixar, por eso aí todo ese dibuixo que hai nas pernas do home, do avión, da bicicleta, todo isto co punzón. E cando eu penso que meto no ácido, non me preocupa nin o ceo ni nada, porque o ceo está tapado, está coberto. Entonces, ao meter no ácido, aquí digo, vou deixar 8 minutos esta figura ao avión, aquela figura daquela cabeza grande está puesto, e aquela figura vou deixar 20 minutos. Que dice Eva? Non, que a xente non está entendendo, porque non sabe que algunha xente non sabe que é unha mordida, non sabe... Pero a mordida, supoño que... Claro, que explicar, non? Primeiro, quero dicir para que comprenda... Hombre, a mordida é cando o ácido morde na plancha, cando... E se boto spray, os puntiños do spray es que fan que morda un sí, un non, un sí, un non. Bueno, pero eso tamén non quería decir no curso de grabado dos outros. Pero bueno, vou decir, a mordida, supoño que casi todos sabredes que é a mordida, non? Quer dicir
que se metéramos unha plancha no ácido, unha plancha sin nada, estaría o ácido empezaría a comer, saldrían burbullas, e aínda que a entintaras non saldría nada. Necesita que teña apoios, e apoios é a resina, que é a que fai os grises. A resina é punto aquí, punto ali, e eso fai os grises, que dicir que cando se deixas 2-5 minutos che fai un gris moi suave. Deixas 10 minutos, o ácido vai comendo na plancha e vai facendo uns huecos ali dentro, unhas ranuras, que é onde vai ir a tinta cando se tinte. Ese é as comidas, non? Por iso aquí decía que despois de comer, de facer as líneas e todo eso, aquela cabeza necesitaba que se comera, que o ácido atacara e que fixera máis profundidade na plancha. Entón deixo 20 minutos, despois limpio a plancha e me preocupo solamente de facer o fondo, este fondo de abaixo e o de arriba, e ali entonces volvo a dar, tapo solamente as figuras que están xa gravadas e fago co spray, boto unha chuvia moi suave do spray e meto no ácido medio minuto. Despois de meterlo medio minuto, con lápiz encima, lápiz litográfico que é moi graso, é un lápiz graso, dibuixo aquel triángulo, dibuixo aquelas formas e meto no ácido outro minuto. Entonces xa o que fai é que me oscurece máis o fondo, pero as formas estas quedan máis visibles ao espectador, non? A ver, vamos mirar aquí que teño ves, enseño porque este está entintado para que se vexa que se pode entintar. No grabado podemos emplear moitas tintas, cambiar os tonos e tal. Isto utilizo dúas tintas, unha roxa e unha ocre amarillenta. Quer dizer que a cabeza aquela non é negra, senón é un roxo profundo, porque ten tanta profundidade que a tinta aí non sale, lle costa traballo salir. E o papel, cando vou explicar antes o tórculo é esencial no grabado, e cando se ten feito unha plancha, entintamos a plancha, botamos a tinta pola plancha, limpiamos despois limpiamos con papel de periódico, frotamos, e solamente vai quedando hasta que quede nos buratos, nos buratos. Entonces despois con un papel fino vas dando brillo para que a parte que é blanca resalte. Entonces xa non sei que iba a falar, xa non estaba falando dos fondos, non? Entonces a resina o que fai é tamén fai uns buratiños pequenos, si ou non, é como se fora un alcantarillado pequeniño, que botas ya a tinta. Entonces cando após a plancha no tórculo, o papel ten que estar mollado, se molla o papel, pero despois se seca un pouco con uns secantes, moi pouco, e se pon encima. Entón aí cando o tórculo, co fieltro que ten o tórculo, obriga ao fieltro meterse dentro dos buratos e sacar a tinta que había dentro, que esa é a impresión. Eso saca a tinta e o demais queda plano, queda completamente. No papel tamén queda a forza da plancha tamén se vai notar despois no papel, pero o importante é que o fieltro é o que se introduce dentro, que a veces cando tamén se utilizan fieltros de goma. Este é un fieltro de tela, que é o que fai o traballo de sacar todo o dibuixo que hai na plancha. Este é un homenaxe a Goya. Este é como se dixéramos o máis fácil de hacer sabendo dibuixar, non? Que poñer a plancha con toda de barniz. Este é o que facía Goya, agua forte. Ten agua forte ou punta seca, pode ser punta seca, pero isto non é punta. Este é agua forte. Dibuixo co punzón, aquí abaixo fago uns rayados co punzón, o vestido todo feito co punzón. Isto meto no ácido 20 minutos, que coma, sin preocuparme máis, porque todo o fondo está tapado con barniz. Quer dicir que este é un agua forte dos primeiros que aprendín en Barcelona. Este xa é outro de Goya, pero aquí
aquí xa hai varias comidas, deixalo máis tempo no ácido, menos tempo, pero aquí fago o mismo. Fago o fondo e despois deixo solamente a silueta das tres figuras. E aí co lápiz litográfico, co barniz, vou traballando e metendo no ácido 5 minutos, 10 minutos. Cando teño que facer aquela negra, aquela xa deixo 20 minutos, pero estas xa están cubertas para que non o ácido non coma. O ácido é moi importante que solamente coma o que ti lle das a comer, o que ti lle mostras, non? Se hai algún problema é que o ácido empeza a comer por outros sitios, eso a plancha ou tela que facer de novo ou cambiar o dibuixo, non? Este é o mismo, este traballado con lápiz litográfico, o traxe do centro, e o demais é con punzón. Dibuixo todo isto con punzón, e despois limpio o traxe con alcohol ou con agorras, e deixo para que coma, que faga esas calidades, que coma co barniz, que dice, para que faga o tejido. Pero outro é simplemente dibuixar co punzón e telo 10 minutos, máximo 12 minutos, para que, sabendo que eso vai salir. Aquí son dúas experiencias novas. Aquí deixo de facer, por exemplo, aquí deixo de facer a línea, aquí tapo toda a plancha. Aquí é un experimento que fago con cera, unhas barras de cera gordas, e pinto por encima. Entón poño un papel normal onde está o dibuixo do cabalo, do home, e cun pau ou cun lápiz, un bolígrafo, dibuixo encima das líneas para que as líneas me pasen a cera. Por iso fan esos dous canales en cada línea, non? Para que pase a cera e me fai todo este dibuixo que non o podría facer con un punzón, sería moi complicado, non? Ese fago co rabo dun pincel, co rabo, digo, ca madeira, cun palillo. Quer dicir que este é todo o contrario. Este aquí, que son os cabalos, dibuixo o cabalo como fago sempre, en agua forte, as patas, todo ao centro. No centro, como estaba traballando con barniz e con cacera, lle dou co dedo así unhas manchas de blanco cacera, e aí non me come o ácido, me deixa todo ese movimento que me gusta. Despois o círculo, ese é máis complicado, porque aí tuve que facer a plancha, limpiala xa toda, e fixen con un cordel, puxen un cordel encima, e ao pasarlle o barniz aplasteino con un papel e quedoume marcado o que iba a ser este círculo. Pero estes son dos experimentos que facía de vez en cando, igual que este. Bueno, ahora estamos entrando. Isto está feito en metacrilato, que despois podedelos ver en estas planchas. Aquí xa non utilizo, esta é outra experiencia, non utilizo de barnices, ácido. Todo isto de aquí está co punzón no metacrilato normal e corriente, que decir que entonces co cúter vou rayando, vou facendo estos negros, con lijas tamén, lijas ou punzón eléctrico arriba, vou salpicando. Quer dicir que esta foi unha experiencia que me serviu para despois seguir traballando no metacrilato, porque non é que sea máis fácil, é máis complicado, pero non se consiguen os grises nin as calidades do zinc. Pero ten algo especial, non? Porque aquí hai dúas planchas, hai unha que é amarilla, ocre amarillento, e outra que está case a la pupé, que a la pupé é que podes entintar un grabado arriba roxo, amarillo, verde, que eso veremos despois. Verá, este tamén, este é un grabado pequeno, este está traballado con foto, non? Este está, fixen plasmei a foto na plancha, unha plancha de polímero,
entón solamente queimei a foto e metino no ácido e me comeu donde os negros, ves que aquí hai solamente un tono, que é o negro, e despois, se me interesaba, rayaba con un buril para aplastar o negro e que quedaran grises. Este grabado é todo ácido nítrico, pero está todo rayado con un punzón, a veces rayo con unha punta gorda para facer máis profundo. Quer dizer que é unha experiencia que fixen tamén para buscar este ritmo, e o fondo, o que máis me interesaba era o centro e o fondo, e aquí metinlle negro, carguei con un punzón que hai, uns punzóns que hai fuertes que podes rayar, a tinta se queda pegada, e solamente despois depende de como limpies, que eso explicarei como para limpiar, porque limpiar a plancha é o que quizá para mí unha das cousas máis importantes. Que este é un torero que fixe, este tamén volvemos á mesma técnica, que tapar todo, primeiro limpiar a plancha, claro, as planchas enas que limpiar antes cando olvidouseme de contar a plancha de zinc, cando xa entregan, ven con un resguardo de un plástico por encima, sacas o plástico, entonces con polvo de Banco de España ou Netol hai que estar frotando hasta que sala como un espello, que iso iba a explicar no dos nenos, porque eu que lle dicía aos rapaces, cando ti te vexas aquí retratado é que xa está a plancha preparada para pero bueno, eso me explicarei. Este é un grabado que fixen sobre Lugo. Este está feito en plancha de cobre e con ácido nítrico. Entón aquí en cobre é moito máis lento que o ácido, lento, tens que estar pendiente para facer un gris, igual tardas 20 minutos, non? Por exemplo, a facer estes negros estuvo casi 1 hora, 2 horas para facer estes negros, porque o cobre é lento, é moi seguro, pero é lento. Quer dizer que o cobre come así en recto. O zinc a veces se abre, entonces a tinta, as líneas se abren, e a veces a tinta non remarca o que ti queres. Por iso hai que recurrir ao cobre. O cobre é casi máis perfecto, pero para min non é o que me guste. Quer dizer que prefiero o zinc, porque consigo máis calidades que o cobre, non? Ves? Este o cobre... Os clásicos usaban o cobre. Que? Os clásicos usaban o cobre. Sí, pero porque non conocían o acrílico, nin o... Ves, por exemplo, este está feito todo con... Este teño un cuadro grande deste, entón aí fixe unha foto do cuadro, despois dibuxeino na plancha, está todo traballado con lápiz litográfico, todo, para facer estos grises, e despois de último, cando estaba todo isto, xa pensaba que estaba listo, tapeino e deixei comer o fondo como 20, 30 minutos, para que fora un negro profundo, para que quedara negro, sin que me recortara demasiado isto, porque senón perdía calidad. Pero o importante é sempre controlar os tempos no grabado. Este tamén é como que enseñamos antes do cabalo, este de Paisaxes do Baleiro. Non, Paisaxes do Baleiro non é de Eva, non. Este, a Illa Verde. Aquí fixen, dibuxei esta figura sobre a plancha con lápiz. Entonces, o blanco tapeino todo con barniz, pero con barniz, 2 capas de barniz, porque eu sabía que tiña que quedar blanco. Entonces, botelle o barniz suave á figura, e como fixen antes, cun lápiz ou cun rotulador, fun marcando o dibuixo por dentro, por iso queda ese dobles canales blancos, ves? Porque estuve remarcando por dentro co punzón, pero un bolígrafo sin tinta, remarcando, e me fai todos eses canaletos, o que teño que facer eu, porque eu
como dixen antes, non fago probas, vou directamente. Entón, cando eu penso que está, a veces collo un punzón moi fino, o clavo así un pouco na resina e o movo. Se vexo que o pincel queda atrapado, digo, o punzón atrapado, digo, xa ten profundidade, xa ten resina suficiente para que a tinta este as súas anchas por aí, ves? Este tamén é de a Illa Verde. Bueno, aquí xa temos aquela figura que hai ali de muller. Aquelo está comido, non está entintado. Aquelo é un hueco que fixen con ácido. Tuve que estar como 3 ou 4 horas para facer ese hueco, tapar todo menos o hueco. Por iso aí non hai tinta na figura, no corpo da figura. A tinta está toda aquí. As resinas, aquí empleo o agaforte e as resinas, e na pernas tamén, pero a figura esa non. Esa quería que collera ese engofrado, como ele chaman. Aquí tamén volvemos este tempo de Compostela, non, paisaxes do Baleiro. Non, digo paisaxes do Baleiro, estou a Illa Verde. E aquí a figura, aquí primeiro fago a figura, tapo todo menos a figura, está recortada, e dentro da figura dibuixo con barniz, con pincel fino, dibuixo todos estos motivos que hai. Lle boto resina a plancha e o meto no ácido. Entonces deixo 15 minutos, miro e digo, agora vou coller, darlle máis calidades á cara e fago, tapo outra vez con barniz algún detalle máis destes. O fondo está coberto, o fondo aí o ácido non ataca. Aquí sí que fago, limpio e miro, limpio a plancha e miro que isto me gusta, a figura, e ora que fago? Ahora o que fago é tapar a figura, estas líneas de abaixo, tapada con barniz, tapar a forma aquela que hai arriba con barniz e dedicarme ao fondo, a estas dúas figuras que entonces doulle con spray, eu utilizo a veces co spray, tamén utilizo moito o pincel seco, como ali naquela parte de ali. E despois, claro, despois cando remato en tinto, e se vexo que está a primeira, pois xo deixo así. Non sei se pasalos. Sí, pois o seu che quedan 10 minutos. Bueno, pois vamos a os dos rapaces, os do curso, xa non sei onde, como se lle dá aquí. Non, pois non vamos poder non está por aquí o que todo ordenador, me explicou, non. Bueno, vou seguir con este, entonces. Este é unha plancha grande. Tens que explicar outras planchas, non? Que? Que tens que explicar outras Sí, planchas. ahora, este é a plancha de metaquilato todo. Isto está feito todo con punzón. Con lijas, todos os grises con lijas, con punzóns, punzón eléctrico tamén. Pero, bueno, todo ao revés, claro. As letras están feitas ao revés para que salgan ao direito. Claro, para limpiarlo é máis complicado, porque ao frotar co papel para limpiar no acrílico, no plástico, hai como unha radiación que se quenta o plástico e costa máis traballo que de limpiarlo. Pero tens que, senón, catar latana, que é unha maneira de limpiar as planchas tamén. Estos xa son. Esta piña tamén está feita con metaquilato, está feita con punzón eléctrico e con punzón normal, un punzón fino, vas rayando, cruzando as líneas e o fondo blanco. Este é o mismo tamén, este é o cofre árabe. Estos son, sabedes que aquí eu utilizo moito lápiz litográfico porque me gusta e máis consigo moitas calidades, por iso no traxe da bailarina do medio está feito con un lápiz litográfico, tanto a muller do fondo tamén, a parte esa do brillo,
e despois o ácido é o que vai comendo por todo, menos o que eu tapo xa despois. Por exemplo, este personaxe de abaixo deixo comer porque quero que teña estes toques negros, bueno, negros, oscuros, pero o que tapo xa de golpe é a bailarina e aquela ornamentación que hai arriba, para que iso quede así para sempre, para a hora de estampar. Igual que este. Este só enseñamos. Non, este non. Bueno, este metacrilato, ali o que utilicei tamén era como un queimador eléctrico que hai, que é como un cable que o pasas por encima da plancha de metacrilato e colle unhas calidades, por iso queda esas manchas negras e ese salpicado de todo. Eso é como un lápiz eléctrico que podes traballarlo. E a figura está feita con punzón, por iso hai sitios que está máis remarcada e o fondo tamén todo con punzón. Este metacrilato. Mira, tens que decir si no metacrilato pos algo antes de rayado ou non. Non, así como está. Xa. Ora podedes ver, ora se queredes, cando salada, podedes tocar as planchas e ver. Confunden as técnicas. Este metacrilato tamén está todo feito con metacrilato. Todo isto é como se fora plumilla rayado con punzón. E canto máis rayas, máis negro vai quedando. Este é como se dibuixaras con punzón. Ves? E aquí é a mesma plancha, pero entintada con color negro, ca tinta negra. Este en zinc. Este é máis complicado porque tes que metelo moitos tempos no ácido, 5 minutos, 10 minutos, hasta que consigues o negro de abaixo. Quer dizer que este é máis lenta, este é das que me costou máis traballo. Este tamén, vamos a ver. Este, teño aquí a plancha, unha plancha pequeniña. Este é metacrilato, este é unha... Xa vedes os trazos do punzón, como se vai rayando, como se vai... Claro, non é o mismo contar como se fai. Eu sempre lle dicía aos que me enseñaban: eu quero ver como fais, non me enseñes a foto. Eva, que pasa? Que precisamente. Claro, vale máis unha imaxe que 1000 palabras. Mira este. Este, si ves como se dibuxa, isto foi co punzón quente. Hai un punzón que é eléctrico que... Entón, sin medo, dixen, vou investigar, vou a facer aquí unhas manchas como se foron os bailarins, e despois co punzón normal fixen este rayado. Quer dicir que o fondo non o toquei para nada, por iso queda blanco. Este tamén en metacrilato. No, este en... Non usas azúcar, non? Non, azúcar solamente para o café con leite. En este, a mí me gusta, sempre no grabado sempre me gustou investigar e seguirei. Este primeiro fixen o fondo, e aquí con unha espátula, como se fora un cúter desos doblado así, fun rayando todo isto. Ves a cabeza? Eso é un cúter. Entonces traballaba con unha libertad tremenda, porque digo, se me estropea non pasa nada. Pero entonces, cando tiña xa feito todo isto, tapei o blanco e metino no ácido, e o ácido empezou a comer a súa maneira e me dou esta profundidade. Parece un perfil egipcio das pirámides. Este está feito en un tableiro en un tables con cúter. Fun cortando o cúter, eso que é blanco está cortado con cúter para que a pintura non chega abaixo, queda arriba. E además, se lle pasa un rodillo, nunca chega a quedar negra, non? Entón, aquí no fondo, pois, que a tarlatana é como unha tela que está un pouco almidonada, vou limpiando e vou esparcindo a pintura por toda a plancha de madeira. Este é un grabado que está feito, que é un grabado grande, que está feito en varias técnicas. Aquí está feito con lápiz litográfico, metido no ácido. Aquilo é unha plancha recortada que despois se puxo aí, e aquela de ali tamén é outra plancha recortada. Aqueles
planchas que son aquelas como dúas figuras, están recortadas e entintadas aparte, despois colocando como se fuera un puzzle. Es igual que este non, este foi directamente e aquel tamén, aquel está na mesma plancha, pero estos están, é como un puzzle. Por iso aquel ali ten as calidades de haber sido comido, parece que é cartón, non é cartón, é que o metí moito tempo no ácido e foi comendo, foi arrugándose a plancha. E, bueno, este é un grabado iluminado, traballado, quer dizer que era unha proba que a mí non me gustaba cando fixen, pero despois sempre os gardo e despois pincei encima e conseguín todas esas calidades, quer dizer que teño algúns igual que este está todo agua forte, todo a plancha está traballada con agua forte, menos o centro deixeino aí, tapeino con barniz para que non atacara, non comera, e deixeino como 2 horas, 3 horas, e depois entintalo, pois aproveitei e entintei a la pupé, que é botar este azul clariño, e cando estaba seco diño co dedo así o amarillo e puxeno no tórcolo e así quedou. Bueno, este é un boceto que fixen para unha plancha de Compostela, unha plancha grande, que este é este dos bocetos a veces cando traballo planchas grandes suelo facer bocetos e despois ou pasos en calco ou empezo a traballar, pero xa son moito máis lentos os gravados. Este tamén é en zinc, é dos últimos que fixen en zinc. Aquí xa vedes que cubro toda a plancha con barniz e empezo a dibuixar con punzón bastante gordo para que faga toda esa profundidade. Empezo a dibuixar e despois empezo a reservo para que o blanco aquel, isto de aquí non o como ao ácido, e sigo deixando, vou dando co pincel con barniz algunhas formas para que esas queden blancas, esas curvas e tal, e ao final a parte de abaixo xa a tapo, porque non me interesa que quede negro, e sigo comendo de arriba, quer dizer que aquí utilizo a veces o barniz, bueno, este é outro, pero vamos a pasar este tamén é en madeira, esta mariposa, non? Todo está feito co cúter, o corpo dela é cúter como ahondando aí na madeira, outros tamén co cúter, todo está feito co cúter, sacando en vez de unha gubia que non tiña naquele momento co cúter, e despois pasaba a entintar. Aquí o que facía era pasarlle un rodillo por toda a plancha, e onde estaba o cúter, aí o rodillo non entraba, quedaba os blancos. Entonces aquí o que facía para conseguir estos grises era catar la tana, ir frotando para sacarlle a tinta, que era máis espesa, para que quedara a tinta máis profunda, onde había o cúter que ya había feito hendiduras, que quedara negro. Este tamén está. Xa é hora, non? Xa está descansado, non? Non, é que xa son as non. Bueno, pois xa deixamos, xa non podemos... E xa non podes enseñar as planchas? Non, os dous, todos estos nada, xa nada, os de Níxer. Por favor, ¿me podías vir un momentiño? Solamente 5 minutos e vou pasar solamente os sin, porque son os que os máis interesantes para ver que é fácil facer grabado. Os de outra carpeta, non? Sí. Maribel, que estás enfadada? Que va? Dios mío, si eres boísimo grabando. Pero oíche falar que me estás criticando, No, Alfonso. Teño que decir que a Maribel tuve que expulsar do curso de grabado. Te equivocas, Alfonso, porque admiro-te moito. Pero o problema é que eu... Bueno, igual que antes. Sí. Bueno, ahora a ver, non sei se saldrá algún teu. Vou enseñar estos así rápido. Estos nunca grabaron na súa vida, todo isto que están aquí. Agora vou miralo por aí. Este é un rapaz que é veciño noso, que ten 50 anos, nunca grabou ni sabía nada. Entón eu explicaballe, vou explicar solamente o que decía. Cando chegaban, limpiar a plancha, que sacar todo o
a grasa que ten é que quede brillante como un espello. Entonces cando está eso lle dicía, ahora entintada a plancha con barniz, todo barniz, esperada que seque. E agora o dibuixo que tendes pasado a plancha calcando con papel de calco amarillo. Era o que facían. Entonces él me iba dicindo, que fago, Alfonso? Entonces eu dicíalle, este meteo media hora no ácido. Oh, en media hora. Entonces ahora limpiao. Esta era a forma de... E ahora que queres que quede blanco? Eu quero que quede este ollo, quero... Eso tapa, o sea, todo o que queres que quede blanco, tápao. Vale, cando tiñas tapado, mo dis. E viña, digo, ahora mete 2 minutos. Ahora, isto que queda gris, xa está feito. Ahora tapa eso. E vas tapando hasta que consigas o negro. Este o fixo estos nunca habían vindo grabado. Isto fixo un rapaz de 7 anos. Entintou a plancha con barniz e dibuixou cun pau. E dixen, moi ben, deixa así. E deixou a plancha, este non se atreveu a meter no ácido. Dixo, non, que dixen, que se o metes no ácido vais a estropear. Este era unha nena de 9 anos. Ves? Aí colleu un aquí utilizou xa, porque aí lles permitía rotuladores permanentes. Quer dizer que todo isto de aquí, isto que ven a ser o pelo, estas ondas, están feitos con rotulador permanente, que aguanta moito o ácido e non come. Todo o que dibuixes co rotulador queda blanco. Mira, esta é unha nena máis pequena, 6 anos, xa se ve. Fantástico. 6 anos. Entonces, ese tamén limpiou a plancha, barnizouna e dibuixou. E dixenlle, cando estaba dibuixando, dice, ahora pásalle o punzón. Oh, co punzón, pásalle o punzón por aquí. Bueno, a veces estaba a nai que ya axudaba un pouco tamén, pasaba o punzón, pero esta dibuixou no ela. E ahora dixenlle, ahora meto no ácido 20 minutos. Claro, que empezaban a poñerse nerviosos porque eles vían que no ácido non se resolvía, esperaban que o ácido desaparecera e que aparecera, bueno, milagros. Entonces, despois mudaban a entintar, que aí está o importante. Eu miraba a plancha e eu dicíalle, que colores queres? Eu quero amarelo, quero azul. Entón, eu entintei todos os grabados de todos os cursos. Entón, eu aproveitaba e podía xogar co entintaxe se había algunha plancha que fallou. Entón, eu conseguía volvela a reavivar, non? Porque deixaballe máis tinta ou menos tinta. E veremos aquí, mira, este é un neno de 10 anos. Este colleu a plancha e co punzón fixo todo este traballo de dibuixo. Cando había feito o dibuixo fixemos unha proba que era de línea nada máis. E dixenlle, pois agora que queres que quede blanco? E me dixo, a lúa e o sol. E digo, pois agora tapa a lúa e o sol. E volvo a meter no ácido. Quer dicir que, bueno, este xa se ve que é un... Este é un neno moi pequeno, é unha nena, non sei, xa non me acordo. Pero aquí o importante é que este amarillo, que cando estaba entintando dixo, vai, por que non me lo dejas así? Digo, non te preocupes, que queda moi ben este amarillo. Este está feito fíxeno eu, non está grabado. O que está grabado é todo outro. Este meteu no ácido. Eu sempre lles dicía a esta xente, 20 minutos no ácido. Cando este 20 minutos, despois me traedes a plancha e empezamos a ir eliminando desde o blanco, empezamos no blanco a tapar hasta que chegamos ao negro. Aquí temos un que vai desde o blanco ao negro. Foi tapando todo. Este xa tiña 15 anos, non? Este traía unha foto. Entonces, para conseguir toda esta humedad, ese traballou con lápiz litográfico. Todo. Tapou o blanco, a figura barrendo, tapou, tuvo casi como media hora para que conseguires que fuera a negro, non? Porque aquí ten unha comida de 7 minutos. Quer decir que este é importante a estampación. Este xa era unha rapaza que de 15 anos ou así. Entonces aquí verás que esas formas, como as fixo? Pois puxo un papel eco spray
dixo ela, e se le hago con Spotify o que queiras. O importante é que no ácido tiña que meter as letras, as estrelas, e aí tiña que controlar máis, e dixen eu, controla porque se a deixas moito tempo vai quedar negro. Entón fixo isto, e despois claro, houve entintado, que ela quería que fora amarelo e azul. Este é outra nena pequena, que sabedes como fai os dibuixos. Estou mirando a ver se vexo. Este é o mismo de antes, o da figura, con esta é unha copia dun cuadro. Esta é unha rapaza que é azafata, que tiña 25, digo, 30 anos, copiou no idéntico. Dixenlle, bueno, pues así aprendes. Entón ela copiou idéntico, solamente eu lle explicaba o que tiña, como tiña que resolver o traxe, con lápiz litográfico ou con barniz, pero eu creo que foi un grabado que estaba moi contenta con, para ser a primeira vez, Este é dun neno moi pequeno, este tamén é outro que este é un que viña cada ano, solamente facía animalitos, era tiña a plancha e se pasaba os 15 días do curso de grabado rayando, porque pensa que en 15 días eles facían 3 planchas, a maioría. Este non, este facía un grabado cada 15 días. Non, este nada. Este era un dos nenos máis pequenos, 6 anos. Este xa era unha persona maior que... Este sí que estaba moi ben. Este é tamén unha persona de 30 anos. Este tamén. Estos eran xente que sabía dibuixar moi ben, e o que querían era conseguir todas estas calidades, esta profundidade do negro, as resinas. Entón, o que facía era primeiro sin olvidarse do fondo e comer todo a línea 20 minutos, e cando estaba comida, cando había xa a hendidura, limpiar a plancha e tapar todo ao revés, tapar todo o que era blanco, tapalo con barniz e deixar solamente o fondo que comera. Entón aquí dábamos un pouco con spray para que non quedara recortado o negro. Este xa ganou algún premio no concurso na Fundación Artes de grabado. Este tamén era este foi o primer premio que se dou no concurso de artes de grabado fai 15 anos, e este era a muller que fixo isto nunca había grabado, unha muller de 70 anos nunca había grabado. Díxome, Alfonso, e tengo aquí unha llave e podíamos hacer. Dixe, facemos un experimento. E dixo, e podemos hacer un experimento. Digo, que queres? Se poño a chave encima, meteu no ácido solamente unha vez. Todo o traballo foi do spray, non? Entonces metemos a chave sobre a plancha, quedou grabado, tapou eso que a parte esta do centro, tapou, non? E despois tapou o hueco aquel, a campana aquela, tapou unha con barniz e deixamos que comer o negro, e ali foi ao revés. Entonces este é un dos grabados máis interesantes. Este era un que quixo facer experimentos. Este é todo de línea, que xa se ve. Este ben dibuixaba moi ben, pero non quería grises, dice que se complicaba, non quería... Vamos ter... Este é un dibuixo dunha foto. Este estaba traballado con resinas. Este é de un neno moi pequeno, este tiña 5 anos, porque eles traían un dibuxiño e dicía, como pode pasar? Digo, non telo que pasar ti, telo que dibuixar ti, no. Este tamén é de un neno, outro, mira, este xa era, esta persona xa dominaba moi ben os grises. Este outro neno, este é unha pintora, esta tamén, esta ten 7 anos, este estuvo durante todos os cursos. Este o que lle gustaba era poñer, entintar cordeles ou formas, pasalas polo tórculo e despois metelas no ácido. E facía todas estas calidades, facías sobre a plancha. Este é outro neno pequeno.
este non sabía que facer e dixen yo, bueno, tengo un dibujo aquí pequeñito que mi madre le gusta mucho. Digo, bueno, pues paso ahí. Mira, ves, este é do mismo, este xa son de xente maior. Isto está sacado dunha foto, isto era un que veo desde Madrid, a copiar no idéntico na foto, igual que este utilizou as tintas sin nin tórculo nin nada. Este colleu as tintas e cun un cartón dibuixou, que este era Tamar, sabes, non, igual que este foi un neno máis pequeno que hubo ali, porque este quería facer un campo de fútbol. Este é un campo de fútbol. El dibuixou todo o que é línea. Primeiro a plancha con barniz e con punzón dibuixou. Dixiñe que o metera no ácido 20 minutos. A ver, Eva, que pasa? Que non, si non? No, que non sei se hai que acabar. Sí, que hai que acabar, sabes? Bueno, pois deixámoslo. Claro. Este de... Non enseña as planchas, Alfonso, antes de irnos. Pero temos que encender a luz, dilla que non se encenda a luz. O sea, non se encende a luz. Non está por aquí. Está aí. Maribel, xa. Por favor, encéndenos a luz. Non, a luz. Ah, este grabado é de Mara, que é ela. Por se queredes, podedes llegar as planchas e tocar. Queredes a profundidade, ao tempo. Pensa que intentábamos por lá máis, ou tener un corpo aquí.